Buenas, os vamos a enseñar cómo se pueden ver las animaciones asociadas a las propias imágenes. Primero tenemos que descargar la aplicación Aurasma. Segundo, tenemos que registrarnos en la aplicación de Aurasma. Solo tenemos que poner un correo y una contraseña. Tercero, con un lector de códigos QR tenemos que dirigirnos al canal de Aurasma y seguirlo. Y por fin podremos ver nuestras animaciones. Non son un objeto. Di o que queiras, non te podes facer calar. Ti controlas as túas palabras. O teu corazón é meu, non podes fuxir, e en unha xaula vaste pudrir. Ir coas amigas. Eu só. As mulleres non saben xogar o fútbol. Non grites, non ofendas. Argumenta. Quero volver a sentirme libre, non temer as túas mans. Se se quere, non se fai chorar. Todos temos unha ferida marcada cando unha muller é maltratada. Muy bien.